A directora xeral de Xuventude visitou o campamento de Espiñeira. O Barbanza conta con máis de 1.200 prazas que a nivel autonómico rondan as 12.000. O 1 de xullo arrancou en Espiñeira a nova campaña de campamentos xuvenís estivais e esta mañá a directora xeral de Xuventude, Lara Meneses, desprazouse ata o lugar. Alí coñeceu de primeira man o desenvolvemento das actividades. Queríamos visitar e comprobar pois o correcto funcionamento deste campamento tan chulo que temos aquí no Concello de Boiro. É un campamento de temática pois de artes escénicas onde fan pois teatro, caracterización, danza, entre outras actividades, e este campamento intégrase dentro da campaña de verán da Xunta de Galicia, que este ano supera as 11.900 plazas, chegando casi ás 12.000. Un ano máis pois batemos un récord de plazas, un récord histórico. Asegura que estes números converten a Galicia un ano máis na comunidade autónoma con máis plazas dentro dunha campaña de verán de todo España. Por lo tanto, isto supón pois un motivo de orgullo tamén para as familias, porque, como digo sempre, esta campaña supón un gran recurso de conciliación para as familias galegas, e onde pois os mozos e as mozas poden pasar, pois como sempre decimos, o seu mellor verán disfrutando das actividades que temos preparadas para eles. Neste campamento en concreto aquí en Boiro, hoxe temos máis de 100 nenos e nenas que teñen entre 10 e 12 anos e van a estar aquí pois durante 10 días. Xornadas que estarán cheas de actividades e aprendizaxe. Meneses destacou a aposta que fai o goberno galego tamén pola conciliación a través destes campamentos de verán que teñen sempre unha gran demanda.